Señoras e señores, para a Secretaría Xeral para o Deporte, a Consellería de Emprego, e para mí mesmo é unha oportunidade, o decía Lete, o decía ben, unha oportunidade histórica, estar nun momento histórico do olimpismo galego. Sin dúbida é un momento de agradecer a todas as persoas que traballaron durante estes últimos 100 anos, desde 1920 hasta o ano 2020-21, en que se celebran estos Xogos de Tokio. Sodes, sin dúbida, parte da leyenda do deporte mundial, sodes os protagonistas do deporte galego, sodes un das 127 personas galegos, galegas que estuveron en todos os Xogos Olímpicos dende aquel 1920 a toda agora. Sodes olímpicos e iso é un orgullo personal, un orgullo familiar, un orgullo dos povos onde vos veron nacer, un orgullo dos vosos amigos e, por tanto, tamén un orgullo da gran familia que é Galicia e da nosa nación que é España. Sodes a alegría do esforzo, o valor educativo do bo exemplo e tamén o respeto polos principios éticos fundamentais e universais. Sodes, en definitiva, un modelo a imitar en todos os órdenes da vida, na vida personal, na vida profesional, na vida colectiva. Sodes, en definitiva, no que se van a mirar moita xente, en no que intentamos, cada un, na súa responsabilidade, mirarse cando ten que tomar unha decisión ou cando ten que esforzarse todos os días.